Ben, este ano, dende o Concello do Carballiño, concretamente dende a Concellería de Comercio e Emprego, puxemos en marcha o Programa de Emprego de Persoas Mozas. Programa de emprego que está dirixido a mozos e mozas menores de 30 anos. Salientar que é a primeira vez que o Concello do Carballiño conta con este programa e estamos moi contentos pola participación e polo traballo que están a realizar. Consta de 2 módulos diferenciados, o módulo de xardinería e carpintería. O módulo de xardinería está realizando as labores propias nunha zona da piscifactoría ca realización dun xardín aromático e o acondicionamento da zona. Vos avanzou o director, era unha parcela que estaba prácticamente sin ningún tipo de mantemento, entonces pensou en un diseño sinxelo para poder tamén facilitar o mantemento posterior. Entonces se trata de establecer un céspede de forma sinxela, con un rego automatizado, poñer unhas manchas de plantas aromáticas para darlle un pouquiño de ambiente olfativo e sensorial ao espazo, preparar uns camiños na medida do posible accesibles e como último toque se fixo foi unha petición da concelleira de aquí de Carballiño de instalar ali un reloxo de sol analemmático que, bueno, é unha especie de reloxo solar un pouco particular. E, bueno, esperemos que sirva para o disfrute de todos os veciños de Carballiño. Aí se ha ejecutado un jardín prácticamente desde cero. Desde el inicio que se hicieron desbroces, se hicieron preparación de la tierra, plantaciones de aromáticas, instalación del riego, siembra de césped y ahora estamos con su mantenimiento. No módulo de carpintería, os traballos principalmente que se están a realizar e de maior importancia é a restauración e a reparación da pasarela na altura da pasarela do Arenteiro á altura de Toscaña. Estes traballos contamos que estén rematados en breve tempo e que os veciños poidan disfrutar do entorno durante o verán unha vez realizadas as tarefas de mantemento e restauración. Seguramente sea el trabajo más laborioso que nos hemos afrontado el programa de empleo. Por dar algún dato, se han consumido cerca de 7 metros cúbicos de madera, quizá más, y cerca de 32.000 tornillos. Y cerca de, creo que vamos a utilizar más de 150 litros de tratamiento a la madera, de protección a la madera, para hongos xilófagos y demás. Esos alumnos traballadores con esta iniciativa pois tomaron para moitos unha primeira toma de contacto con certas ferramentas e certas formas de instalación de plantas, de plantación, que algún nin siquiera sabía que era unha planta e sirveulles pois para unha primeira toma de contacto con este mundo da xardinería. E, bueno, esperemos que sirva para disfrute de todos.